Hemos ver la última actividad de que podemos elaborar interactiva con imágenes en H5P, que es una muy habitual, que es la línea de tiempo. Comprobamos que en la línea de tiempo tenemos una determinada era dunha cor, unha imaxe de fondo, información sobre a etapa e o lugar onde está situado na liña do tempo. Podemos desplazarnos no tempo empregando o cursor e desplazando a liña ou directamente premer para ir á anterior etapa ou á posterior. Nas liñas do tempo podemos introducir texto que complemente a etapa na que estamos traballando e arquivos multimedia inseridos desde internet. Vemos que a terminoloxía é inglesa, before Cristo, e para elaborar unha liña do tempo, pois imos a engadir a actividade interactiva da H5P e o nome desta actividade é Timeline. Timeline. O seu emprego é bastante sinxelo. Temos que poner un título que apareza na aula virtual, establecer a etapa sobre a que imos facer a liña do tempo. Neste caso, empregamos a de antes, a prehistoria. E agora temos que agregar unha imaxe de fondo que apareza ao longo de toda a liña, de toda a liña do tempo. Esta imaxe vai ser repetir ao longo como fondo. E agora temos que inserir datas. Vemos que podemos inserir todas as que queramos, o proceso é sinxelo. No caso de ser antes de Cristo, hai que poñer un menos diante. O nome desta etapa, neste caso paleolítico. O texto que queremos que apareza pois nesa etapa, pois vou poñer un resumo. E logo, pois, é aquí onde podemos engadir o arquivo multimedia. Podería ser inserido dende todas estas plataformas. Dende Twitter, dende YouTube, dende Flickr, Vimeo, Wikipedia, Google Maps, en SoundCloud. Calquera deses enlaces podría ser inserido na liña do tempo. E podemos tamén poñer unha imaxe que acompañe na parte baixa ao título que puxemos anteriormente. Neste caso, esta sería a imaxe. Aquí poñeríamos unha segunda imaxe con número negativo antes. O final desta etapa sería o neolítico. Body text. E podría poñer un recurso, o sea, un resumo moito máis amplo. É certo que non temos moitas posibilidades de enriquecer o texto, o único salientable é engadir un hipervínculo que nos podería levar a unha páxina web con información externa. En Asset sería, no caso de engadir o vídeo ou o recurso multimedia, e aquí a imaxe que acompañará na zona baixa ao título que puxemos. Podemos definir eras. As eras serven para que na liña do tempo aparezan en diferentes cores esas eras na parte baixa. Entón, engado e esta era pois van dende os menos de 1000 a seguinte era pois podría ser a da antigua, a da de media, a da de moderna, a da de contemporánea, é dicir, podemos ir establecendo as diferentes. E como curiosidade, aquí a linguaxe de navegación permítenos empregar o galego. Entón, xa que non o permite, pois imos definilo. Con todo isto, teríamos a nosa liña do tempo. Poderíamos engadir todas aqueles ítems e etapas que consideremos oportunas. Guardamos e presentamos para visualizala. Magnífico.
maximizamos e como vemos o paleolítico a información que puse acompañada dun vídeo pues, sería moito mellor. Navegación a seguinte etapa onde sucede o mismo, a imaxe que acompaña o neolítico, a información que eu puxen e a imaxe de fondo que configuramos ao principio.